Sabedes que todos os anos facemos, desde que estamos nós, un homenaxe, digamos, nas festas a un colectivo local. Foron colectivos deportivos, colectivos máis culturais. Neste caso, pensamos que podía ser unha boa ocasión para facerlle un homenaxe ás mariscadoras, porque creemos que é un colectivo moi representativo do Concello, que fan un traballo, pois, a sabedes, moi duro. A música será unha das principais protagonistas das festas coa actuación de orquestras de primeiro nivel como el Combo Dominicano, París de Noia ou Panorama. O amplo programa musical inclúe tamén as actuacións de grupos tradicionais e bandas locais, con agrupacións como De Vacas ou o concerto de Sonia Lebedinsky, que se subirá ao escenario con convidados de luxo, entre eles Fran Velo e Javi Maneiro. Que é a violonchelista de aquí de Boiro, que está levando a súa labor profesional dentro da Orquesta 430 de Vigo. Tamén contarei con Miguel Piñeiro e Marta Casais, dos Blue Meets Green, como representantes da banda de música de Boiro, que outra tamén das que quería que estiveran representadas, pois vai estar Lois Pimentel e Juan Pérez. Despois, de Lacazans, pois tamén quería que estiveran representados neste concerto e vai estar con nos Figui, o integrante que toca a armónica. Destacan, entre outras novidades, o cambio de ubicación do Día das Peñas, que se traslada ao Parque da Cachada. Por qué? Porque a Cachada nos permite facer unha festa específica e uns xogos específicos separados físicamente por rapaces nunha zona e o resto de actividades das peñas grandes, por así decirlo, grandes, ainda que son todas xóvenes, pero bueno, máis grandes, noutro terreo. Entre as iniciativas veciñais que se implicaron na celebración das festas destaca tamén a Argallada da Mocidade, un mercado creativo repleto de actividades que terá lugar o mércores na praza do Centro Social. Nun ambiente máis dinámico, crear un concepto diferente que nos vamos tirando por un festival que queremos dar un entorno máis eco, participar sobre todo no entorno de Boiro. Precisamente será o mércores día 4 cando conclúan os festexos despois de 6 días de celebracións nos que Boiro se converte no mellor destino para dar a benvida ao verán.